atendendo unha queixa formulada polos propios veciños da zona, e da que tiveron tamén coñecemento a través do Grupo Municipal de Boironovo. En Marea reclamalle a Augas de Galicia a paralización inmediata da tala indiscriminada de árbores de ribeira que se está a realizar na contorna do río Breiro, con motivo das obras de mellora no colector do río. Para a formación nacionalista trátase dun grave atentado medioambiental que está a ser realizada co visto e prace do Concello e tamén da propia Xunta de Galicia. Para Antón Sánchez, este tipo de accións requiren un estudo previo das árbores, priorizando o interese medioambiental. Dende En Marea consideran que estas talas agresivas e indiscriminadas poderían entrar en conflicto coa Lei de Conservación e Regulación de Ribeiras, polo que insta a Xunta a proceder con criterio técnico e cunha planificación a que teñan en conta a erosión que estas cortas poden causar nos leitos dos ríos.